Cruz Vermella, Cáritas, Amicos, Ámbar, Acreva, Agadea e Renacer son as 7 entidades que veñen de suscribir convenios co Concello de Boiro para levar a cabo distintos programas e actividades no municipio. Hai unha moi boa coordinación por parte do Departamento de Servicios Sociais con todas as entidades e iso que se ve plasmado nos servicios que se están prestado á ciudadanía de Boiro, non? Seguiremos con esas mesmas pautas que levamos estes 4 anos traballando porque vemos que a forma máis eficaz para chegar ás persoas. Cos 77.000 euros que supoñen estes convenios, o Concello de Boiro leva investidos preto de 300.000 euros nas subvencións directas ás entidades, os que se suma a colaboración con outros programas específicos que se realizan anualmente. Nestes últimos 4 anos investimos casi 300.000 euros únicamente nas subvencións directas a entidades sociais, como este caso, e a maiores realizamos todas as labores ao longo de todo o ano e as colaboracións que necesitan e requiren para o correcto desenvolvemento das súas actividades. Hai algunhas que son históricas, como pode ser actividades de memoria en todas as parroquias gracias ao convenio que firmamos con Cruz Vermella, e hai outras entidades que entran novas en estas líneas, como pode ser Agadea, para o traballo cas persoas con Alzheimer e con demencia.